que non sepa, pois que o sepa, sinalizado, e non dicir, nin permitir que vayan camións de terra a botar ali donde a espiñajeira, que se tape, que vaya, e que aquilo, o sea, é o que pretendo, nós, o Grupo Municipal do Benegal, que pretende con isto, con este plantexamento, é que iso non quede no olvido, ni moito menos, é facer fincapé, e que iso non é simplemente unha morea de pedras que veñen por ali abaixo, donde xa, digo, xa faltan 32 pedras do que me teño falado, son esas. E despois están os outros tramos, os outros cachos de calzada, que van das casas da espiñajeira ao resto, todo iso tiñamos que sinalizalo e intentar cuidado. Ben, eu creo que, como podemos decir, creo que a petición, o compromiso, é que a moción o que di é o seguinte, o acordo é pedir, corríxame se non, pedir ao PMA 2016 da Diputación que financie a recuperación e mantemento destas escaleiras. Entón, ese acordo non o podemos tomar. Bueno, vale, o que podemos é, poñernos de acordo, tal como facemos 40 veces, pois intentar poñernos de acordo que alguén nos financie, nos axude a financiar, pero dende aquí, solamente un segundo. É que estamos cunha moción, entón temos que ter claro que é o que aprobamos, porque se non vamos a volver loca que vengo levantando acta. Entón eu digo que este punto o hai que modificar. Ben, eu non digo ese problema, esta moción é súa, entón eu lle digo si... É moi escueta, plantexei é moi escueta. Non, é que ni siquiera no de medio ambiente, o sea, neste plan, no plan que acaba de sair, que xa saiu, que se vou presentar, non vai a ir. Porque se lle digo, é imposible que vaya porque necesitamos antes unha documentación e autorizacións que non temos a día de hoxe. Eu creo que plantexaría eu que facer vostede a votación a súa, podemos facer conxunta se quere, o noso grupo por suposto se sumaría a presentar conjuntamente a moción de iniciar un estudio mediante historiadores da zona, investigadores que os hai, sobre esas escaleiras, a súa orixe, a súa funcionalidade e o seu valor patrimonial. Pedir facer as xestións ante a administración competente para protexer este ben, si se considera por parte dos especialistas que nos creemos que sí, e programar unha serie de actuacións para o futuro, para poñer en valor este elemento. Ese máis os colindantes que levan, bueno. Pero se empezamos, hai que empezar por algo. Por eso mismo presentei tan escueto para que simplemente fora esa pica. Está de acordo? ¿Vostede está de acordo con esta presentación? Sí. Sometemos a votación. Sí. ¿Todos a favor de esta última petición? Pero facemos... ¿Están de acordo o Partido Socialista en facer a conxunta a moción? Eso non. Punto número 9. Proceso se procede da moción de renegar sobre o senderismo pola vida do río. Bueno, sí. Esta era a que presentei primeiro que era máis, a que consideraba máis... Bueno, pero a orden que está... Bueno, é igual, a orden vai ser o mismo. Pois esta, xa que agora se está iniciando a actividade por aí, hai tanto investimento nos parques, xardíns e todo, no medio de sancións, paseando, como fago moitas veces, dende Xei hasta arriba, a miña de Sancións, que ainda fomos sábado pola tarde, que por certo, pasei moitísimo calor, recortei moitísimas silvas, moitísimos todos. O sitio é tremendamente alucinante. Levei xente que non sabía que había moinhos na beira dese río. Todos os nosos ríos aí. Todos. Temos... máis. Os que por ali fai moito tempo que non pasaba ninguén. Bueno, moitos, había toxos moi gordos, moi máis que isto, fungos, botei 4 horas andando pola beira do río. Bueno, dende aí de abaixo hasta arriba, si se limpan un pouco as beiras, pode ser un sitio maravilloso para que a xente vaya a pasear. Pero vamos, de mañana a noite, a pé, a cabalo, e a zona do río onde están os moinhos das Rabiseiras, que iso era un poblado de moinhos, que agora, pola parte da Filgueira, pois costa un pouco máis chegar. Porque está un pouco máis derruído.
pero pola parte do Lousame, que está agora todo plantado de eucaliptos, está todo moi limpo, tanto o glifosato, todo está moi limpo, hasta onde se chega as mimosas, aí en 30 metros chegas aos moinhos, ben? Que hai que fazer? Pois cortar as mimosas ou o que sea que están arriba dos moinhos, porque eso hai mimosas así. Pero bueno, os moinhos están ali. Falta algún peilán, falta... pero bueno, do resto está moi ben. Todo isto pode ser chegar hasta a mina de San Fins sin problema ningún, podes chegar onde estaban as casas baratas, podes ir por varios camiños, podes ir desde Maxide, pasar polos moinhos da Trincheira e incluso se pode ir por onde iban a xente andando para traballar a mina, que é unha ruta que casi nadie conoce. Está interrompida en algún punto xa. Sí, interrompida, indudablemente. Eu estuve falando con xente que anda por aí facendo rutas por Barnaz adiante e non tiña nin a máis remota idea nin de concellas, nin de pontes, nin de pasales que había, nin de camiños que iban a dar. Sabían si dun camiño que un veciño colleu e meteu un recheo con tratores de terra de 3 ou 4 metros. Pero bueno, eso é un cacho pequeno de 15 metros, pero o resto dos camiños están perfectamente transitables, o sea, limpar un pouco e aí recuperase, xa que se quere, eu penso que sería, xa que está agora poñéndose a mina a traballar, e se pode coller e facer un restaurante, se pode facer o que sea ali alrededor, xa que hai, facer unha ruta andando por aquí, eso sería maravilloso para a xente que quixera saber un pouco de historia, porque ese camiño é por onde iba tanto a xente que iban andando a traballar a mina como os que iban á roubacha. E a parte da roubacha, que foi que lle dou moita vidilla a toda a zona de Lousame, iso tamén forma parte da historia. Entón, iso é algo que... Non Lousame só, toda a comarca. Xa, pero estamos falando de Lousame. Entón, hai esa ruta, hai camiños que están escañados nas pizarras, por alá polo Carteixal abaixo, por Fonte Quente, toda esa zona, obviamente non va. Ben, alegro-me porque é unha zona digna de coñecer. Pero redondo non que dixen antes. Eu, mesmo no Hospital de Acerto, hai a ruta da vida, non sei se coñece o traxecto, o percorrido, incluso a veces unen a do Río e la Cova, camina aquí, hai algún grupo grande que fai todo unido, de longo percorrido, e logo se podían establecer variantes das que nos sucedían a esa ruta. O problema é o mantemento. O problema grande que temos nos é o mantemento. De todas as zonas, non de salud, non o digo por ese, o digo por todas as xeral, temos moitísimas que son singulares e que serían obxeto de establecer como rutas permanentes e señalizalas, porque están fermosas como moitas teñen moita zona por aí adiante. E faremos un esforzo e deberemos incluso, pois, a Dios Silvestre, que eu invito a ter unha reunión comigo e coa Consellería de Deportes e cos técnicos que para algunha desas variantes que se poden establecer a mina, pero tamén somos realistas, que mantelas con a nosa capacidade, e mantelas todas en perfecto estado. Bueno, hai unha época de ano que xa é enviable, non a nós, en todos os concellos. Nunha época do ano é inviable que todas estén ao mesmo tempo porque non dá se desbrozaba. É imposible. Logo lle comento ao final do pleno en novos o que se está a facer, o que se leva a limpar, o que hai preto a limpar e o que quedaría por facer e tamén con outra cuadrilla que pudese contratarse no futuro. Entón, o acordo que imos tomar aquí, cal é? Quedamos A parte máis complexa sería limpar o que é o núcleo, digamos. A ver, eu aquí vexo moitas peticións para facer actuacións, máis que unha moción, non? Como propostas que vostede fai para actuar. Eu outro día, en 4 horas, cheguei. É considerar esas actuacións, pero votar a favor de que é necesario preservar todo ese medio, sí. De que sexamos capaces de facer esta actuación neste ano, neste... Bueno, podemos iniciar, podemos tomar a decisión de inicialo, de poñer esa vocación, esa voluntad. Eu diría, estudar a creación, estudar, promover a creación de unha ruta de senderismo por a beira da Río da Mina,
crear un grupo para Podese establecer... facer por tramos, non Pero o ten por que ser. ten que recoller, a ver, non é que este, agora non estou intentando debatir, de verdade, intentando facilitar e que a Secretaría poda recoller que vamos a acordar, porque senón se vai volver... O punto máis importante ou primordial, sería que os muiños que están ali nas rabiseiras, que están abaixo do monte de Lousame, que non caian nas paredes, porque unha vez que caen, aquilo, os que están en pé, porque primeiro ali xa pasaron os vándalos roubando as capas. Entón, sí. Eso, sí, 80, 90, ali desapareceron todos. Entón, o que hai que facer, as mimosas e tal, xa son de 30 centímetros de cordo. Actuar ali, limpalo, facer un camiño de acceso, tanto ser por onde o outro día pasamos co todo o terreno dentro do monte de Lousame, ou tanto ser dentro do monte da Figueira, na pista que sube de Parades cara a Gandarela, ali hai 400 metros, non hai máis distancia. Outro día cheguei Você non cree que sería para fechar esta moción, non? E de que estemos de acordo con que estás poñendo, que tengo suficientemente, creo que claro explicado, non? De que promovamos actuación nestes puntos que posee o número. Sí, o sea, os muños imaginen, xa, iso prácticamente nada, iso é quitarle 4 euros alrededor, porque estamos ao lado da fonte. O máis importante é eso, tanto as casas baratas que están alá na mina, como os muños que están así. Todos, como que moitos son todos, promover, vamos a ver, son privados casi todos, sí, de varios donos, habrá. ademais. Bueno, unha vez que caen, son privados tamén, pero están desfeitos. Sí, pero son privados. Si podemos E a veces non é falar fácil. así. Sí, Nadie dice que sea porque fácil. comparten horas de, se sabe, Sí. de moeda, pois, varias familias non mesmo mío. Pero que non pode estar. Ben, quedamos entonces para pensar nesto e que promover estes 5 puntos. Sí. Votos a favor. Mocións por razón de urxencia. Pois por razón de urxencia, o grupo... Nós temos dúas, tamén vou empezar por as dúas. Sí, vale. Unha inclusión dun asunto, llevo a repartir a documentación, a inclusión dun asunto por razón de urxencia, que é a aceptación de cesión temporal dun terreno que hai unha rata de 16,94 hectáreas por parte da comunidade de Montes Veciñal en Común de Veixón e Carantoña. Pois, lle pasa. Vou a pasar a primeiro vou a facer como unha introducción para que sepamos o que estamos a falar. Teñen un plano que sitúa cal sería ese espacio das 16,94 hectáreas. Vamos a ver. Axentes do distrito, non só axentes, senón que o responsable do distrito, acompañoume a 2 ou 3 reunións cos veciños desa comunidade de Montes. Sabemos que aí nesa comunidade de Montes está a capela de San Lorenzo, está o sobreral de San Lorenzo, está as configuracións, as formacións graníticas singulares que forman parte do municipio do Confurco e outros elementos patrimoniais que todos coñecemos. Entón, aí hai unha área recreativa dende fai, que é algo do que explico xa na introducción, dende fai, porque non recordo xa os anos, non sei se alguén aquí, pero tamén había que buscarlo, porque ten que figurar en algún lado, que se colocaron esas mesas, se colocaron ese piso de piscina, pero moitos anos. Entón, dado que temos cuadrilla, moitos anos. Más de 30 e máis de 40. No. Bueno, vou expoñer e logo entramos neso. Vale. E digo porque despois fala de pleno, digo porque enumero esa cifra e non outra, porque 32 sí. De 32 a 40... Vale, eu 32 sí porque teño material, o sea, gráfico, grabados vídeos de fai 32 anos. Entón, en que estaba o regato desa capela con esas mesas, con menos mesas, pero con esas mesas, con esos asadores.
Porque fai 32 anos. E creo que máis tamén. Vamos a ver, entonces, nos temos a cuadrilla, estamos agora mesmo con a cuadrilla de incendios, o monte público que consta xa saiu aquí neste mesmo ámbito que era o da Filgueira, e agora hai que limpar o número de hectáreas, temos que limpar o número de hectáreas no que é prevención, non? Entón, queríamos aproveitar pois esa cuadrilla, ao mellor este ano non é posible, vou explicarei por qué, pero xa preparar para que iso redunde en beneficio da comunidade e na protección tanto do patrimonio natural como do patrimonio xeolóxico e tamén que sea como un elemento posto á disposición dos veciños e dos visitantes que xa ten, pero que este en mellores condicións. E tamén previro, porque se agora pasaron por aí recentemente, o sobreiral está limpo, pero está como atafegado por todo o que o rodea, dado que os camiños que vostede antes mencionaba e outros que vais máis hacia por detrás da capela, pois xa ni siquiera se percibe, dende ali se vía perfectamente a ría, xa non se ve, está cheo de especies invasoras como poden ser as acacias, moitas. Da parte de arriba hai algún elemento como é a Cama do Santo, como é unha perza granítica enorme que se podía subir e se contemplaba toda a ría dende ali, ao que non se pode acceder porque os pousos se impiden que podan acceder. Entonces, de parte do distrito, eles tamén están promovendo en outros concellos, como se pode decir, o sea, este tipo de acordos entre concellos e comunidades, por suposto, que son cesións temporais, hai que ter, xa hai unha acta que está nesta documentación da Comunidade de Montes, que se celebrou, onde existiron tamén persoal do distrito, e o traemos a pleno, e despois disso se firmará un contrato no que os termos tamén están aquí e que vou a pasar a ler. Os termos que serían dese contrato, sí, me di a secretaria de razón que temos que votar a urxencia antes de debatir a moción. Votos a favor da urxencia. A urxencia estaría justificada por o perigo que incendios e por a necesidade de conservar e de manter en bo estado eses elementos. Nos consideramos que sí é urxente. Corres abstención. Abstención ou votos en contra? Abstención. A ver, na página 2, o primeiro obxecto, a Comunidade de Montes Veciñal de Beixón e Carantoña, que hai emprega o Concello de Lousame en concepto de préstamo de balde ou comodato, que é o termo, como se denomina este tipo de préstamos de balde, para a finalidade da súa posta en valor da área xeográfica de San Lourenço ou San Mamede dunha superficie de 16,94 hectáreas identificada nos antecedentes deste contrato. O Concello de Lousame recibe os terreos, os elementos naturais e patrimoniais existentes para a finalidade da súa posta en valor e no exercicio das súas competencias de promoción da cultura de ocupación do tempo libre, comprometéndose a súa devolución no momento da finalización do contrato. Segunda finalidade, na superficie do monte objeto do contrato de comodato pertencente a Comunidade de Montes de Beixón en Carantoña, emplázase unha capela, unha área recreativa, unhas formacións graníticas e un sobreiral, todos eles cun alto valor histórico, patrimonial, cultural, xeolóxico e paisaxístico. A finalidade da concesión ao Concello de Lousame é a posta en valor de todo este patrimonio como método de promoción da cultura e da ocupación do tempo libre dos seus veciños, posibilitando o seu correcto uso e desfrute. Así como, eu engadiría que, podendo chegar a ser, como xa de feito este ano a contemplación, unha obra tamén medioambiental, todo o que é esa superficie, un sitio de prácticas medioambientais e incluso de carros escolares, de cuidado do bosque, de cuidado do patrimonio e de coñecemento da nosa historia e do noso territorio. Para isto, o Concello realizará todas as actuacións precisas para que permitan dar cumprimento a finalidade de cesión temporal e de balde, en particular, mantemento da área en condicións de protección contra os incendios, eliminación de especies invasoras ou non desexadas, implantación de frondosas autóctonas, adecuación dos elementos naturais e patrimoniais que permitan a súa conservación para o goce e desfrute de toda a poboación. O Concello queda obrigado a cumprir en todo momento a finalidade da cesión temporal de balde. Prazo.
O prazo de contrato do comodato fíxese en 10 anos, a contar dende a asignatura do mesmo. Este prazo poderá ser obxecto de prórroga por igual período de tempo por acordo expreso do Concello de Lousame da Comunidade de Montes Veciñais de Rexión de Carantoña, que deberá adoptarse no prazo de 6 meses anteriores ao vencimento do prazo original. A finalización do contrato do comodato, o Concello de Lousame entregará os terreos á Comunidade de Montes Veciñais da Rexión de Carantoña como mínimo no mesmo estado de conservación no que se entrega, como mínimo, o sea, se poñamos que vamos a mellorar, ¿no? Porque para isto é. Dereito de rescate, bueno, estos son dereitos en aplicación do artigo do Código Civil que se menciona, a Comunidade de Montes poderá reclamar a devolución do uso dos terreos se tivese urgente necesidade de dito uso. Dereitos do comodante, a Comunidade de Montes Veciñais e Mancomunidade de Rexión de Carantoña conserva a propiedade dos terreos, dos que só cede temporalmente o seu uso e para os fins definidos na cláusula segunda. Do mesmo xeito, conserva a propiedade da madeira con valor comercial existente nos terreos. O resultado das actuacións realizadas polo Concello de Lousame revertirá a Comunidade de Montes a finalización do comodato sen que o Concello de Lousame poida reclamar cantidade alguma polas mesmas. Cesión ou subarrendo. O Concello de Lousame non poderá baixo ningún título ou cargos acceder ao presente contrato nin total, nin parcialmente, nin arrendar ou subarrendar as fincas nin ningún dos seus elementos. Extinción. O presente contrato extinguirase polo seu vencemento ordinario este anos ou prorrogado ata 20. Do mesmo xeito, extinguirase antes o vencemento pactado polos seguintes motivos: falla de uso dos terreos para finalidade convenida, urxente necesidade de ocupación pola propiedade, ou cesión ou subarrendo dos terreos por parte do Concello de Lousame. Se fixese eso, inmediatamente estaría extinguido o contrato. Comisión de seguimento. Crease unha comisión de seguimento do contrato do comodato composta por 2 membros das entidades asinantes, é dicir, por un do Concello e unha Comunidade de Montes, e 2 funcionarios da Consellería de Medio Rural adscritos ao Distrito Forestal cuarto da Navanza, que poida dirimir as diferencias na interpretación deste contrato. As partes comprometense a realizar os trámites para o rexistro deste acto de disposición sobre o monte veciñal común perante a Consellería de Medio Rural inmediatamente tras a asignatura do contrato. A área que está marcada coincide desde a entrada da pista de San Lourenzo, toda a parte de abaixo hacia, non sei se coñecen que había unha zona incluso que nun momento se cedeu porque se iba a facer ali un matadero, bueno, toda esa zona hacia adiante, hacia a capela, pero todo pola parte de abaixo, que facilitaría, ahora mesmo está chea, a parte de que ten tamén frondosas, polo medio que se conservaría, ten moita maleza, ten acacias, e que habería que empezar a súa limpeza paulatinamente. Porque digo que a mellor este ano non, bueno, porque a partir do momento en que nos aprobemos isto, que nos parece importante para todos, e que coincide nunha parte, o sea, dentro desto xa abrangue a área que está protegida no noso plan xeral, porque no plan xeral se tivo en conta dunha zona protegida, e está incluída nesto, pero ainda se supera, porque tamén os veciños decidiron que querían que pola parte superior a capela ceder un pouco máis hasta un camiño que hai e que collera esos elementos graníticos singulares, a que me refería un que estén escarradas na propia pedra, unhas escaleiras na que ti subes e desde aí podes divisar unha fermosa paisaxe sobre a ría. Entón, o monte este está conveniado. Entón, a partir de aquí se inicia, por parte da Comunidade de Montes e o distrito, que xa estiveron comigo, pois, Antonte, unha serie de xestións que teñen que facer e reunións para avanzar nesto e que o antes posible se poda actuar. O distrito está moi interesado tamén e os veciños creen que é algo pois, bo para o monte, bo para a poboación e para todos, para o medio ambiente. Intervencións, por favor. Queremos advertir un pouco máis de tempo, pero estamos a favor de... Vamos a ver, eu tamén quero justificar por que se trae agora, non justificar, porque non é justificar, senón é aclarar por que ven como urxente e non ven como punto de orde do día. E sei que pode parecer redundante, que repito sempre o mesmo, pero que a verdade. A situación a que estamos tendo, anómala 100%, desde fai máis dun ano, sabemos o descalé. Entón, se temos unha persoa que está aquí solamente 2 mañáns para elaborar toda a documentación, é imposible materialmente que esa persoa poda, todos os expedientes,
elaboralos en tempo, que no tempo que nos quixéramos, ou posponemos e deixamos para un pleno posterior, e temos varias xuntas de goberno pendentes nas que hai que quitar expedientes. Hai moitísimo traballo no Concello. Ningún alcalde, ningún xestor político pode levar a cabo a súa xestión se non ten un técnico imprescindible, como vai o secretario interventor, para facer esas tarefas. Esperemos que a situación se resolva o antes posible, que a partir do 1 de setembro que teremos a alta da secretaria, e é por ese motivo de que isto veña como se rematou, tan pronto se pude, e se absolutou a este pleno, se introduxo nos puntos deste pleno, porque creo que merece. Chama un pouco a atención o punto terceiro onde pon ao final do punto 3 a financiación do contrato de comodato Concello do Losame entregará os terreos á comunidade de veciños en Mancomún de Deixón en Carantoña como mínimo no mesmo estado de conservación no que se entrega. Os que se quixo recoller, que entregar os mellorados, pero como mínimo non entregar os deteriorados a como se entregou. Poñámonos no peor dos escenarios, no ano 2006. Si pasa algo así, cales serían as consecuencias para o Concello? Habería que, poñamos, caso un incendio masivo. Iso é algo que... Claro, é unha pregunta. É algo que... Eu leo isto, entón, plantexome... Si, ben plantexado. É dicir, vamos, o que quere, se non por eso me... É que non sei. Nese punto, que non vamos a facer actuacións de desbroce, de abrir, pois, o mellor tamén, se falou de abrir sendeiros para poder acceder a zonas, de acceder a eses elementos, de quitar as especies invasoras, invasivas, non deseadas, de plantar autóctonas, porque non las facilitaría, se non lo quixeron saber, pois, de medio rural. Ojalá xa tivésemos este monte antes, porque diríamos xa este ano. Eu fago a pregunta do peor dos escenarios. Claro, pero un incendio, algo que non é unha actuación que non fixera ou fixera o Concello. Non vamos a nomear exclusivamente a nomear a bicha, como di alguén, non a mencionala, por se acaso. Solamente fixen a pregunta do peor do caso do peor dos escenarios. Pero ese caso, si é por un... Como sería? Pero non é por... non sei... É que non sei. Técnicamente, pero un incendio non é algo que o Concello deixara de facer na súa actuación, sino que algo fortuito que non depende nin da deixadez, nin da non actuación do Concello no que se compromete neste contrato. Do mesmo xeito que fun demasiado breve na exposición ou no plantexamento das miñas mocións de antes, creo que isto queda un pouco escueto. De complementarlo con que... Claro, é que poñámonos no peor dos escenarios, como no 2006. Que deberíamos, eu entendo, e quizá poderíamos plantexarlo incluído aí, que sexa sempre entregaron nesas, que nós non temos en conta aí actuacións sobrevidas que non teñan nada que ver a actuación ou deixa ver por parte do Concello de Montes, é dicir, o incendio que ele plantexa, si que non quero ni pensarlo siquiera. É que non quero ni nombrar a palabra, pero bueno, non vamos a parar nesa palabra, sino calquer incidente que suceda que deteriore ese espacio e que non sea provocado por actuación ou deixadez, ou non actuación da administración. Poderíamos recoller ese punto. Sería un pouco... Vale, perfecto. Cuidadoso. No, conveniente. No, digo, cuidadoso... E esperemos que non É financiación, pero... Vamos a ver, isto se faría, temos unha cuadrilla ahora mesmo desbroce de incendios. Temos persoal que vamos a poder mediante o plan de medio ambiente tamén para este tipo de actuacións, pero non sei este ano se eles teñen que facer todavía o distrito e a comunidade todavía teñen que facer xestións co medio rural a partir de que se firme este contrato. Por eso corría presa, porque canto antes o falamos mellor. Incluso se falou de micorrizar, en esa zona xa se micorrizou este ano onde están os caballos americanos, se micorrizou unha zona, de facer outras parcelas, de varias actuacións
todas elas para mellorar, simplemente con limpar, eliminar especies invasoras, plantar autóctonas, limpar os camiños que acceden, que o distrito se encargaría, porque se nós actuamos as súas partes, eles tamén se van a volcar na zona. Entón, eses camiños que hai, que están tras da capela, mesmo outro camiño, pois que eles tamén contribuirían en limpar os apelos. Votamos, entón? Ou teñen alguna cousa máis que obxetar? O único tema, a duda é o financiamento. A ver, a inversión que aí non vamos a construir ningún elemento, No, salvo que sexa por algún tipo de manter, inversión externa. temos tanto que manter que se agora vamos a coller... A ver, o obxecto que expuxo o distrito é que na Colla de Incendios hai que limpar unhas hectáreas coa prevención e que nós nunca temos, os outros concellos teñen monte público, nós non temos, e se non podes limpar o mes os 2 anos consecutivos a Filgueira, e non podes limpar todos os anos a mesma zona, porque senón eso se exixiría limpar máis do doble das hectáreas que é imposible, que che exixe, e aparte será algo tamén escalonar. Se tes outra zoa, e aparte como esta de máximo interese, que creo que nos interesa a todos para tamén evitar outras ser vigilantes con outro tipo de actuacións nesa zona, de facer un esforzo por mantela ben entre todos. Que non vai a ser en 10 anos, eso non vai a ser algo que de hoxe para mañán vai a estar todo deslocado e implantado, non é maxia, nin temos unha capacidade nin de persoal, nin que nos permita ter cuadrillas numerosas actuando sobre a zona ao tempo. Pero, bueno, intentado. Mellor vai a estar, desde logo. De feito, deslocamos unha zona, nunca chegamos máis arriba, porque xa nos excedemos no que limpamos, xa está, e aparte tamén é darlle un soporte a algo que xa existe. Non hai ali unhas mesas colocadas e fai tempo, pois tamén é un pouco esa situación legalizada, darlle unha normalización, non? Normalizar esa situación. Votos a favor? Perdón, votos a favor, porque non sí. Votos en contra, abstencións. É que non nos demos conta se había levantado. Ben, o outro que temos é unha moción. Vamos a votar a ausencia desta moción polo seguinte. Vostedes saben que durante os últimos anos, supoño que o saben, e se non o refrescamos a memoria, temos moitísimos roubos. Os enumero na moción, se queren pasar a lela, entón é de facer unha xestión neste sentido un pouco máis a outras instancias. E ausencia por a última de o Butrón que abriron no campo de fútbol de Lesende, ou roubar as porterías, ou que xa non podemos, hai cousas que non se van a poder repoñer ao mellor neste ano. Todos os anos o mesmo, non lles vou a numerar, e seguro que van a quedar algo máis atrás nesta mesma moción. Votamos a ausencia, entonces. Votos a favor? Sí, é que non lle... Votos en contra, ausente, todos son unhas... Me paso a dar lectura. O Grupo Municipal do Partido Popular de Lousame presenta ao Pleno para o seu debate e aprobación se procede a seguinte moción. Exposición de motivos. Nos últimos anos, no Concello de Lousame veñense sucedendo abundantes roubos. Cableado... Ben, hai que corregir esta moción, mandei non corregir, pero non... Cableado non é en xusto en Cabanetán, senón en diversos puntos do Concello. Despois lle paso... Non a teñen aí, perdón, Vamos a... hai algunhas cousas que xa correxín, pero que volvemos a quedar aquí, pois a hora de imprimir, se vai dar, se me para os cambios. Enumeramos os roubos. Non cableado en diversos puntos do Concello. O roubo de cuberta de cobre canaloso revertos os outros. Diversos electrodomésticos e outros materiais de acero inoxidable, entre os outros e Cabanetán. 3 esforzadoras e hidrolavadora no Concello. Grupo electróxeno na Casa da Cultura. Gasóleo dos vehículos municipais na Praza do Concello e noutros vehículos particulares en distintos lugares do municipio. Roubo de postes e porterías e apertura dun butrón e roubos varios no campo de fútbol de Cabanetán. Queima de colectores no CPI Termadas de Castro. Roubo de material na piscina municipal. Destrozo e roubo de columpios na Casa da Cultura, etc. etc.
Por eso solicitamos que se dé a traslado desta situación á Delegación do Goberno. Se solicite reforzos dos efectivos da Garda Civil destinados a esta zona para que poidan intensificar a vixilancia neste municipio, e así evitar este saqueo permanente que para o noso Concello supón un presuizo económico considerable. Non sei se quere comentar algo, pero... Perdón, Sí. o de roubo de gasóleo de vehículos municipais no Concello, vale, pero de outros vehículos particulares. É dicir, que os roubos en todo o Concello, hai xente particular que ven a denunciar aquí, ven a denunciar aquí ao Concello, de que está tendo roubos na vía, o sea, está na carretera aparcado un camión aí diante do dentista, porque xa o puxo porque... Bueno, digo un exemplo, porque xa o puxo aí porque lle parecía que había máis luz, o rouban, o traslada para diante da súa casa esa mesma persoa e o rouban. O sea, que é o seguimento a unha persona que lle rouba. Non, moitas. Empresas que deixan coches aquí, que ahora non ve que nesta reta a veces hai camións, os deixan aí porque vive xente, como vive xente aquí nesa reta parece ser, e, bueno, están máis protegidos, non? Porque Xa, pero bueno. Pero son roubos que nós tamén lle reclamamos, como defensa non solamente do Concello, senón dos cidadáns, que fagan unha vixilancia máis intensa nesta zona. Se non teñen efectivos, pedimos que o reforcen. Eu xa me dixín a súa delegación do Goberno e veces aquelas casetas que están abaixo cara a Gandarela, abaixo da capilla, e hasta os cabalos lle foron a andar encima deles. Un deles lastimaron, lle roubaron a gasolio a Luis Creo, ao señor que está enfrente, aquel outro roubaron a gasolio, desforzadoras, a mí levaron de ali, bueno, pero vamos. A ver, económicamente, eu digo que económicamente, se valoramos todas as situacións que se fixeron e as facturas que presentase e o que queda por facer, que todavía está sin repoñer en algúns casos, nos asustaríamos, Cando menos nos sorprenderíamos, que sería máis adecuado. Votos a favor? E había máis mocións de urxencia? Sí, pero non. Nós temos unha sobre o... que presentei no día 12, unha proposta de acordo para a recuperación de memoria histórica de condena da dictadura franquista, xa que coincide hoxe o día 18 de xulio, pois... Vi a moción, como... Sí, non trouxen copia para todos, pero presentei no día 12, pensei que estaría... Non, está registrada, pero Sí. non a metí. E digo, porque, como había actuación, hubo unha exposición, hai esta actuación que hoxe presentaron, Sí. vai haber outra esta semana, por, xa como ya anunciei a mañán, na xunta escola da Mina. Pensei que, cando a presentou, que nese momento non se dere conta de que todo iso xa se está a facer, por eso non a metí, porque estamos traballando en eso todos. Eu non sabía que se iba a facer nada de eso hasta hoxe, Pois por eso, 35 da claro, mañá. chamáronme esta que semana. Hoxe día 18, presentei no día 12, pois bueno. Bueno, por eso non, como xa sabía eso, e sabía, Por eso... hubo outro acto na Casa da Cultura que asistiron algúns dos membros desta corporación sobre a Illa de San Simón e hubo unha proxección de un vídeo tamén sobre as vítimas. Estamos facendo periódicamente ese tipo de actuacións, por eso me parecía algo que xa se estaba a facer, por eso non me metí. Mete por urxencia? Bueno, eu quería meter por urxencia se o problema me parece a cuestión. Eu propoño, é o día, fai hoxe exactamente 80 anos que pasou eso, e a nós non nos gustaría que se repetira, e moito menos da maneira que pasou, entón, pois, gustaríanos recordalo como unha presentación e aceptación desto, lelo e... non sei, se o pleno considera, se non, non pasa nada. Presentar, está presentada, e a miña conciencia teño moi tranquila, que non quero que se repita isto, nin baixo ningún tipo de circunstancia. Non quero que quede ningún tipo de dúbida. Usted coincidirá comigo, porque xa mañana estuvo con nos ali, volverá a ver cando este feito o monolito para situalo, veu a colaboración existente entre o Concello e a Asociación de Memoria Histórica, e que vai a seguir. Entonces, por iso eu non vexo tampouco a urxencia, porque xa se está a facer, non porque non sea urxente facer iso. Non sei se entendo o que non sei se que traslado o que eu quero decir. Pero
hoxe que fai exactamente 80 anos para recordalo e recordarle a todo o mundo que nós estamos aquí precisamente... Votamos urxente, entón. Sí. Non da igual, entón, como estamos a facer, Sí, é votar o que xa estamos a facer. Votos a favor desta moción? Da urxente. Sí, Proceda, Soleto, sí, por favor. ben. A proposta de acordo sobre a recuperación da memoria histórica e de condena da ditadura franquista. O día de hoxe, 18 de xullo de 2006, cúmplense 80 anos do golpe de Estado militar contra o régimen democrático vixente do Estado español. Un levantamento militar que en Galicia foi a orixe dunha cruenta e brutal represión ao longo dos anos da guerra e durante todo o período da ditadura franquista. A represión foi especialmente violenta nos anos da guerra e materializouse en Galicia no asesinato de máis de 5.000 persoas en outras múltiples formas de violencia física, encarcelamentos masivos, violacións, malleiras, rapado de cabelo, inxesta de aceite de resino, unha represión que se exerceu con carácteres especialmente violentos e machistas no caso das mulleres. Nos anos da guerra e ao longo de toda a ditadura franquista, a represión tivo outras múltiples manifestacións: depuración laboral, sancións económicas, expolio de bens, persecución ideolóxica, acoso psicolóxico, exclusión social, etc. A imposición violenta de ideoloxía, da moral, de educación e dos valores franquistas afectou a toda a sociedade e os seus efectos prolongáronse no tempo máis alá de 1975. O exercicio da memoria histórica, o coñecemento de verdade, a xusticia, a reparación e a rehabilitación das persoas perseguidas por fascismo son dereitos humanos fundamentais que temos como sociedade e obrigas que adquirimos coas vítimas e as súas familias. Malia ter transcorrido xa máis de 40 anos do final da ditadura e da restauración do réxime democrático, o Estado español carece dunha auténtica política pública da memoria que permita o coñecemento da verdade histórica, a reparación e rehabilitación das vítimas, o exercicio da justicia e a superación da fenda e das feridas físicas e morais causadas polo levantamento militar e a ditadura. Así aparece recollido un informe do relator da ONU para os Dereitos Humanos, Pablo de Grey, que pon de manifesto as eiras, carencias e obrigas do Estado español en relación con esta materia. As institucións públicas deben ter un posicionamento claro de condena do golpe de Estado do 36, da dictadura franquista e da brutal represión que sufriron miles de galegos e galegas ao longo deste terrible período histórico. O 80 aniversario do inicio da represión constitúe unha boa oportunidade para expresar o compromiso cos valores democráticos e a condena da dictadura franquista. No caso dos concellos e diputacións, existe ademais unha obriga ética e política clara a este respecto, porque, por unha parte, dirixentes políticos destas institucións e persoal ao seu servicio foron obxecto de represión e persecución en forma de asasinato, cárcere, depuración e outras múltiples formas de violencia. E, por outra, as institucións locais foron parte do aparato administrativo e política que impuxo a ditadura, o terror e toda a súa parafernalia simbólica en Galicia. É por isto que o Concello de Lousame adopta o seguinte acordo. Primeiro, o Concello de Lousame expresa a súa condena ao golpe de Estado militar do ano 1936 e da ditadura franquista. Segundo, o Concello de Lousame promoverá ao longo do ano 2016 o desenvolvemento dun programa de actividades en colaboración con entidades da memoria e concellos alrededor da memoria histórica, a represión e a resistencia contra o fascismo. Terceiro, o Concello de Lousame organizará unha homenaxe pública aos cargos políticos e aos traballadores e traballadoras da institución que foron vítimas da represión franquista. E cuarto e último, o Concello de Lousame acorda a eliminación, supresión ou anulación dos acordos, distincións e símbolos que reflitan a adhesión e colaboración da institución coa ditadura. Vamos a ver. Non vou a repetir o que xa dixen antes, o que sí está claro e xa o manifestei a mañá, non condenamos esa ditadura, nos condenamos todas as democracistas, especialmente porque foi a que nos afectou directamente a todos. Somos demócratas, estamos aquí por eso, e creo, bueno, todos que estamos aquí así, supongo que pensamos, e condenamos todo que non sexa diálogo e entendemento o medio da palabra, e sin agredir tampouco a palabra, sino que cada unha das súas ideas e intentando chegar a todo. O que pasou hai 30 anos foi unha desgracia para todos os españoles, para todos, porque é unha loita fratricida,
todavía estamos agora 3 anos despois dela e hai feridas sin pechar, o cual nadie ten que ser moi repetido. O propio Reusame sempre estivo aberto ese tipo de actos conmemorativos e facilitar ese tipo de actuacións e nunca se negou a nada e vai seguir facendo como vostede pudo comprobar e seguir a facer ao longo deste ano e de anos vindeiros. O caso de Macencia. Votos a favor. Hai outro punto que non se dá neste Concello na moción, non temos que o saiba un símbolo todavía non sei. Sí, non quedarían os mellores símbolos así á vista. Non. Pero bueno, por exemplo, o caso que vimos hoxe pola mañán do local da CNT que está desaparecendo. Sí, iso falamos despois, pero non me refería a eso. Símbolos. Bueno, sí, xa. De comento despois que non acabo de ver se quero, porque introduxen o tema mañán e... Sí, pero que o Same foi un... Eu sei, a parte de un lugar, un documentación... concello, foi unha población que participou e sufreu moito Por suposto que sí. a posguerra. Non foi un concello moi importante, tanto na guerra como na posguerra. Entón, penso que deberíamos moralmente de posicionarnos. Penso que é algo que non nos costa nada, é algo que para o futuro... Non vamos a dar máis voltas a isto, que creo que está No. clarísimo. Nós o que dixemos aquí xa veu non por o seu grupo, sino por outro grupo, unha petición de condena que está clarísimamente condenado por todos os grupos políticos, por esta corporación inteira en particular. O repetiremos sempre que condenamos esta ditadura e calquera outra ditadura que poda subir, que este neste momento na actualidade, que este facendo represión aos dereitos das persoas. Eso está clarísimo. Votos a favor de... e estaba aclarando somente algún punto de que non se daba este Concello. Pero os menos a xenérica... Os menos se deran... Votos a favor desta moción. Había algún